A 3 días de que se celebre a noite de San Xoán, esta mañá quixémonos achegar ao mercado de abastos para comprobar se este ano elas seguen sendo as protagonistas destas festas. Sí, aínda que agora levase moito churrasco. No como otros años, porque a vosotros la juventud tiráis más a churrasco y a no sois de poco pescado, pero bueno, bien, bien. Contra todo pronóstico, os prezos das sardiñas nesta tempada, de momento, non subiron, entre 6 e 7 euros o quilo. Hombre, con respecto a otros años está más barata, ¿eh? Sí, yo pienso que el año pasado estuvo mucho más cara y hoy fue muy bien de precio. O sea, a 5, a 4, bien, bien. O sea, que la gente que se anime y que van a comprar la sardina, que este año no va a ser la locura de otros años. No está máis barato respecto a outros anos, no, Luis? Outros anos a estas alturas xa estaba a 10 euros. E hoxe pódese comprar a 8 e a 7 fácil, eh? Eu non creo que chegue a 15 como outros anos. Hay poca sardina. Hasta ahora estuvo yendo cara. Hoy fue el día que más barata está yendo. Hoy, pero no te puedo decir mañana. Sí, ya las compré a 8 euros, a 6 euros, pero el pescado, soy de los que piensan, y no te parezca una fantasía, que el pescado es barato por el sacrificio que es cogerlo, por el trabajo duro, el riesgo y todo eso. Por lo tanto, no, difícilmente opinaré mal de los precios del pescado. Iso sí, a pesar de que os prezos están baixos, os veciños de Pontevedra prefiren agardar un pouco máis e comer as sardiñas frescas. Realmente me gusta comprar pescado fresco, no, Sí. prefiero no que tenga congelado, no, prefiero fresco y directamente y comprarlo así. Prefiero coller menos e que sean frescas e non collelas conxeladas, nin conxelalas, nin collelas pa conxelar eu. E aínda que as sardiñas sempre serán unha tradición en San Xoán, o certo é que este ano o tempo e o calendario non son os máis axeitados. Este año cuadra un poco mal, porque cuadra en sábado, ¿entiendes? Al cuadrar sábado es cuando puedes comprarla. Entonces esperemos, pero vamos, yo pienso que no va a ser la locura de otros años. Esperemos, eh. É que este ano cuadra mal. A cuadrar o festivo en lunes, hai que coller a sardina o sábado, e aínda por encima din que hai mal tempo, entonces a xente non se bota moito encima dela, eh? Eu penso que vai ser plan de churrasco. Cos prezos enriba da mesa e os dedos cruzados para que non choiva, agora soamente queda decidir se queremos achegarnos xa á praza e mercar as sardiñas a un bo prezo ou arriscarse ao último momento e compralas frescas.